hoxe dentro das conversas co povo, ca xente do povo, vamos a falar ca Maruchi máis ca Avinina. Vamos falar un pouco dos anos 80, de cando estaba a discoteca e a sala de xogos aquí en Goián. Os chavales que viñen aquí a discoteca, eu logo fui quitar o carné para a Jorge e conocíame todos. Entón chamaba a señora de Feire, e logo os compañeiros, e o meu tío preguntame quen eran. Eu dicílle que eran meus sobrinhos. Entón, a marchar, a baixar do coche, preguntaba as compañeiras se eran meus sobrinhos ou non. E logo as compañeiras dicíanlle que non, que era que tiñamos unha sala de xogos que viñan para aí, a xogar aos futbolíns. Limpábamos hasta as 6 da mañán, faíamos chocolate, churros... Eu que sei que vou dicir máis. Chocolate, churros. Bueno, pois cando cerrábamos a discoteca, o Quín e malo Quilino tiñan que ter un carretillo para levar o diñeiro. Bueno, moitas gracias, porque supoño que despois de 40 anos, eu que traballei con vos non teño moitas lembranzas, vos supoño que menos todavía.